Sorprende ao visitante a ampla e variada colección de tapices que se expón no Museo Catedral. A súa orixe está na doazón do cóengo Pedro Acuña, tras a súa morte en 1814. Os tapices expostos, a metade dos que conserva a catedral, son exemplo da historia desta arte textil ao longo de varios séculos. Destaca o dosel realizado na Real Fábrica de Tapices de Santa Bárbara cara a 1764 para o dormitorio do rei Carlos III, e que hoxe sitúase na sala capitular. Pero tamén hai tapices que se corresponden coa primeira etapa da Real Fábrica, cando os irmáns Van der Goten contrataron unha serie de artistas para a realización de cartóns a partir de pinturas flamencas do século XVII. Entre eles destacan os de Teniers, cun numeroso conxunto de pezas de temática costumista, e José del Castillo. Pero, sen dúbida, o artista máis coñecido asociado á creación de cartóns para a Real Fábrica vai ser Francisco de Goya. Os tapices procedentes dos seus cartóns expóñense nunha sala monográfica do museo e se caracterizan pola riqueza cromática, a temática costumista e a minuciosidade de detalles nas vestimentas. A colección de tapices da catedral inclúe tamén pezas máis antigas, como as realizadas no século XVI en Bruselas por Leo van der Hecke, con escenas da Segunda Guerra Púnica e os baseados en cartóns de Rubens sobre a historia do héroe mítico Aquiles.